Bueno, como é lóxico, nós nesa comparecencia vamos a exixir, é un termo que non me gusta utilizar, pero que nesta vez utilizo con todas as consecuencias, exixir ao Goberno, en boca da súa vicepresidenta, que se comprometa a na primeira quincena de setembro rexistrar no Congreso dos Diputados unha proposición de lei para a modificación da lei electoral que permita que os emigrantes voten en urna e o podan facer xa nas eleccións autonómicas. Temos tempo de sobra se o Goberno fai as cousas así. O que non valen son maniobras de distracción. Non vale argumentar creación de subcomisións. Por certo, o Goberno do Estado só crea subcomisións cando lle interesa, non? Non vale argumentar a creación de subcomisións para estudar como está o voto migrante. Como está o voto migrante sabémolo de sobra. Está de tal categoría que hasta votan os mortos. Esa é a situación.